O igual que xa fixeran os hostaleiros de Ribeira, da Pobra e de Noia, os profesionais de Boiro saíron a pasada tarde á rúa para reclamar un plan de rescate pro sector. Apoiados por numerosos cidadáns, protagonizaron unha sonora protesta ás portas da Casa Consistorial. Demandan axudas directas pro sector que dende hai unha semana permanece pechado, pero que leva meses xa traballando con moitas limitacións que impiden a súa rendibilidade. Porque ahora que nos pecharon, e antes, cando nos foron metendo restricción tras restricción, hasta deixarnos con 2 mesas de terraza e cos clientes tiritando ao frío, resulta que os contaxios seguiron subindo. Resulta que nós non éramos o problema. A hostelería non era o problema. Houve outros sectores aos que non se lle aplicou nin de lexos as medidas que se nos aplicaron a nós. Nin foron perseguidos, nin foron criminalizados. Non entenden a razón pola que se responsabiliza da situación únicamente a hostalería, unha actividade que supón un 30% do PIB na nosa comunidade. Aquí en Galiza non é o 7%, senón que con todo eso que conleva, con todo eso que leva detrás a hostelería, de produtores, do sector primario, da distribución e demais, estamos casi nun 30%, pois por ter, como el ben decía, unha economía bastante dependente do sector servizos. Só decir unha cousa, ou que vos quededes cunha idea, que a idea de organizarse localmente, que a idea de sair á rúa, que a idea de protestar, coa idea de que nos escoiten, coa idea de que isto é o que realmente lles molesta. Non lles molesta que nos quedemos na casa lamentándonos uns cos outros, o que lles molesta que saiamos á rúa. Esta é a súa intención, seguir na rúa, posto que anuncia novas protestas en todos os concellos, que culminarán cunha gran manifestación en Compostela prevista para o mes de marzo.